O Códice Calistino, un dos documentos bibliográficos máis importantes do mundo, que se custodiaba no arquivo da Catedral de Santiago, está desaparecido. En Galicia, o roubo de obras de arte máis sonado foi o do Códice Calistino. Os responsables do arquivo da Catedral de Santiago denunciaron a desaparición en xullo de 2011. O misterio mantívose ata que un ano despois a investigación deu con esta xoia do século XII nun garaxe do Milladoiro. Atopárono alí seguindo as pegadas do principal sospeitoso, José Manuel Fernández Castiñeiras, un electricista que traballara na catedral durante anos. Sen chegar ao valor do códice, nas igrexas galegas hai pezas apreciadas polos que se dedican a traficar coa arte sacra. En setembro de 2022, na Operación 500, a policía desartellou unha rede que operaba por toda a comunidade e nos rexistros efectuados recuperaron máis de 200 obras. Esta pequena tablilla, chamada Aurora e valorada en 100 millóns de pesetas, vive desde o ano 85 unha historia de policías e ladróns. Así se relataba nun telexornal de 1991 a recuperación dun dos 2 cadros de Rubens que desapareceran do Museo de Belas Artes da Coruña. Coa axuda da Interpol e do Museo de Estocolmo, a outra tablilla do século XII recuperouse o ano seguinte do roubo en Nova York, e esta 7 anos máis tarde en Florida. Foi o caso máis sonado en canto a roubo de pinturas de alto valor na nosa comunidade. Esta mañá a policía